terra chá somente se, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Vilalba, dona da chaira, soportando un ceo gris, baixo a gracia da abelaira, anda a cantar o Malvís. Unha das homenaxes de Manuel María a Vilalba, a súa capital, a que entendía que era como a capital do seu mundo, por ser a capital da Terra Chá, unha das súas homenaxes foi precisamente este poema que leu no vídeo Manuel María da Terra Chá, que nós lle fixemos o ano 1994 con motivo de cumplirse os 50 anos da aparición do seu libro mítico, máxico, a Biblia dos Chairegos, Terra Chá. Con el, con Manuel María, con ese motivo, percorremos a súa xeografía chairega, a Lagoa de Cospeito, o regato do Cepelo, as Penas de Rodas, o San Alberte de Parga, a Casa de Hortas, o campo de Santa Isabel, e subimos ao castelo de Vilalba, ao castelo dos Andrade. El e mais eu por primeira vez subíamos ao castelo e comentamos na parte superior a perspectiva que de Vilalba tiñan os Andrade desde o alto da súa fortaleza, e admirábamos por primeira vez nas nosas vidas Vilalba dona da Chaira desde perspectiva de tal altura, e non só de tal altura física. Con esa lembranza quero render homenaxe a Manuel María, sempre presente, sempre vivo, sempre chairego, sempre vilalbés pola devoción, polo agarimo que tivo e demostrou pola nosa terra, por Vilalba. Vilalba dona da chaira, soportando un ceo gris, sobre a gracia da velaira, anda a cantar o Malvís. Vilalba, bella planura, gallopada dos Andrade, raíña de fermosura, nun trono de senialdade. Ou Alfonso de Lanzón e Ruy López de Aguiar, nobres e claros varóns, flor de romance e cantar. Ou vila do amañecer, misteriosa e silandeira, firma de lúa tremer, a color.